Hola, hola, señoras, señores, son las 6:22 minutos da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se ainda non entrastes ou non tedes Instagram, porque hai xente que ainda non o ten, pois xa sabedes, descargádelo, buscades en Instagram, @VoltasCoPrato, senón no Facebook tamén. Por qué? Porque aí, ja, temos todas as receitas, ou, bueno, case todas as receitas que facemos todos os días do ano, e que cociñan dúas persoas que veñen por aquí, métense conmigo e despois indo por riba, saben facer ben as cousas. Así que pasen, por favor, Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles. Digo que sí que vos metedes conmigo. A máis agora Fanny colleu o gusto a meteres conmigo. Un chisquiño. Un chisquiño. Un sistema de autodefensa. De autodefensa, sí. Tomé. Bueno, que estaba falando ca directora antes de empezar o programa que non queremos que a xente se aburra de nós. Porque esta semana estamos moi emocionados, estamos emocionadísimos, porque entre o libro, a presentación, que vamos estar en Verín, van estar Xulio Marbegoña ás 12:30 o domingo no Regueiro da Cova firmando libros. Pero non era ás 12. 12:30, xa te dixemos 3 días seguidos. Madre mía, vas chegar cedo. Pois eu na xente vas chegar 12. Por ás 12:30 no Regueiro da Cova en Verín. E é que mañán, señoras e señores, dame un pouco de medo, porque mañán este programa vai estar no Land Rover con Roberto Vilar, Eva Iglesias e Roy Méndez, e creo que van pasar cousas. Oh, espero, para iso imos. Van pasar cousas. Eu estou un pouco nervioso polo que poida pasar. Sí. Sí. A ver se nos deixan acabar o programa, se non nos votan antes. No, eu creo que non duramos 5 minutos. Por pailóns. Pues somos... Non sei, eh? Non Roberto, sei. Somos moi pailóns, nós. Pero somos boa xente. Sí, bueno, no. Pero... Pero a él dalle igual, él quer que claro. Se lleve o programa, punto. Bueno, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Marisa de Arteixo. Hola, chamo-me Marisa, son de Arteixo. Dame moito a costilla de porco, eu compro porco de castañas, encargo, en vez de ser oso solo con un pouquinho máis de carne, fago con sal e allo, fago un pouco na sartén, porque queda con máis colorciño, e despois poño a forno o tempo que necesite. E a ver que vos que me enseñades, que eu non sepa, porque eu sou un boa cociñeira. Un saudinho, pa todos. Vale, un poco, sí, eso. Es que... Entonces, parece de Dios. A ver, vale, entra, por favor, muévete un poco, tío. Ay, ay. No, es que no. Pero escucha, a ver. No. Es dejarse levar. Eu teño curiosidade por preguntarle a Fanny, pola receita e dous, tinas verbenas que faz? Está na barra, la comisión. Dar compañía. Ah, va. Compañía a tope. Estás pejada al gen e xa está, non? Sí. E o resto da xente baila. Douche conversación. Douche conversación. Pero si bailo non podo... Bueno, me digas que non podes facer dúas cousas ao mesmo tempo. Bailar e falar, no. Complicado, complicado. Marisa de Arteixo que nos pedía costela de porco, é claro. Iso vai estar bo. Iso vai estar moi bo, e sobre todo neste mes de decembro, no que os prezos se disparan, ajá. A costela de porco é unha moi boa alternativa e, aparte, é moi versátil. Tens moitas opcións de cociñar, unha boa costela de porco, e eu vou tirar por unha receita que é tradición. Vamos. Das de tradición. Pues que ben, vamos, vendeu, chup, eh? Chup, chup. Moi ben, Mauri, dá un aplauso. Porque vendeu a súa receita que dá gusto, eh? Dá gusto ben que vendeu a súa receita. O sea, chup, chup, tradición, inverno, calor, Galicia, economía, familia... Economía doméstica. Economía doméstica, teno toda a receita a tope. De Estefanía Colmeiro e de Xulio Mato. A mía ten todo eso. Sí. E un poquinho de azucre. Porque eu vou a facer unha salsinha así como un laqueado doce, o sea que vai quedar agridoce, e despois, para rematar eso, vou facer unha salsinha agripicante tamén. Un pouquinho agria, un pouquinho picante. Acabas de inventar a palabra, non? Non, chamas agripicante. Non existe iso. Si, tal. Non. Ok, Google. Non existe, non existe. A palabra non existe. Cañotas. Agripicante. Un rapaz viaxado como a ti. A palabra agripicante non existe. Estou vos dicindo que me acaban de chivar. Ah, sí que existe. Vale, non existe. Vale, vale, sí que existe. Agora, podemos... A directora ten pouca calle. Agora, ben, podemos dicir que vai quedar un pouco agria, un pouco picante, non? Bueno, non existirá na RAE. Vale, nin na RAE, ninguna das dúas. Bueno, señoras, señores... Sí que existe. Tranquilo, tranquilo. Cociñamos costela, non voltas co prato, marchamos co agripicante, Xulio Mato. Bueno, de momento vamos a empezar pola costela. Moi ben, vamos. En serio non existe agripicante? Non, non existe, de verdade, de verdade. De verdade que non existe. Bueno. Nin en galego, nin en castelán, e xa en inglés xa nin xe di. Se disti que é agripicante. Se disti que é divulgador, creo. Por iso. Mira, agridoce, por exemplo, sí que existe. Pero agripicante non. Agridoce, xa sí. Agridoce, sí. E agripicante está de seguro. Miraste no sitio de ojo.
Bueno, mira, por favor, mira. Existe, no, no, si quiere llamar o presidente de la Real Academia Galega, Víctor Freixanes, o... Que sabemos que nos ve. O presidente de la Real Academia Española, que también sabemos que nos ve. Por favor, que nos llame para confirmar que no existe en ningún de los dos idiomas esa palabra. Esa palabra. Pues, o si queréis concursar... Pues seis. Que saquen concretas y ponen... Vale, valeme. 664-483-49, chamade a Voltas co Prato para dicir se existe ou non a palabra e para concursar, porque temos 50 euros dunha vez e 50 de outra no Voltas co Prato da televisión máis que... Agripicante. Ahí está, de todas. Xulio, veña, bueno, costelas. Mira, cortamos as costelas, como ves, en trozos ben gordos, sempre cun pau, vale? Vale. Normalmente cun pau? Sí, cun pau. Ten un pau e o trozo de carne. Gustoume, en vez de chamarlle oso, un pau. Bueno, pero chamase oso de pau este. Pau. Non, ou tampouco existe. Non sei, pides un pau. Vale. Bueno, se queremos facer a grella, o que podemos facer é ir cortando oso de pau, carne. Oso de pau, en este caso queremos os gordos, vale? Porque vai ter unha cocción un poquinho prolongada. Entón temos o aceite ao lume, ben, a costela cortada, pero son trozos hermosos, fermosos, como ves, eh? Sí, sí. Vale, entón mira. Fermosos como a ti, Xuli. Fermosos como a ti, cañotas. No, como a ti. Vale, pues como a ti. No. Tú más. No. Sí. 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 No, ¿quieres botar unha costela aí? Madre mía. No, no. Déjame botar unha costela. No, que te has armado o micrófono. Bueno, tú mira. Vámonos a dourar. Muy bien. Está, vale. Está Fanny un poco sorprendida porque... Arrimelosos. Además, claro, Fanny... Es que no me estoy acostumbrada. No, no, vou decir, con cardo que é... Que no, cardo, que... no estoy acostumbada. No, cardo, no me estás acostumada a estes tratamentos. No, a este nivel no. A este nivel no. No, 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 no é paella, non é paella. Seguimos con Xulio. É todo paixón. Mira, sal. Ahí, veña, sal. Vamos a salgar por los dos lados, porque son bastante grosas, ¿vale? Vale. E unha poquinha pementa. Esto entendo esta... que simplemente estás marcando, non? Mira, esta receita, o ideal é botar pementa branca, ¿vale? Que é o que marca a receita. Eu vou a botar negra, porque non atopei a branca. Que nos fai a branca? Nos potencia un poquinho o sabor da costela. Vale. Vale, e non non cubre tanto o sabor como a negra. Vale. Vale, entón mira. Ben marcadinha, por ambos os lados. Ves, xa vai dourando. Pero simplemente adouramos un pouco. Sí, vamos a dourar porque vamos a cociñar. Se dicen que é unha cocción larga. Vale. Espera, que se me sale pero, tío, o chile. Pero por que te metes os dedos aí? Porque teño que colocala. Non ves que está moi xustiña. De feito, está, mira, se o fixera adrede non me salía tan ben. Ah, está xustiña. Que dolor. No, que estou agarrando por onde non queima. Xa, bueno. Isto é todo... Esto, a televisión é todo mentira, hombre. Sí, claro. Ves, que non... O lume é de mentira. Claro, azúcar... sí que queima, eh? Falaches do azúcar. Sí, mira, ahora che vou explicar. Ahora vamos a dourar por este lado. E ahora vamos a botar un alliño laminado, ajá, ahí, sin sacar a costela, ¿eh? Vale. E tan pronto se nos dobre o alle, cando lle botamos o azúcar, un montón de cosas máis que teño que contar. Vale. Pois quedas picando allo, non? Sí. Pois veña, nos marchamos con Estefanía Colmeiro. Vou te esperar para botar o resto das cousas, que vale? Teño que tratar con un pouco máis de distancia. E logo, tampouco tanto, non? Un pouco menos de distancia. Un pouco menos. Distancias cortas, ganas. Cañotas. Gano eu. Non é que ganela. Gano eu. Bueno, veña, Fanny, contame como vai ser a túa costela, que dís que vai ser moi tradi, moi chup-chup, moi saborosa. Tradi, sí. Moi das datas tamén, non? Podemos dicir. Sí, o porco nestas datas sí que é receito... Estamos matando. Vale, pois dime. Aparte, non é por nada, pero esta... É a típica receita que aos cativos da casa lle gusta. Que lle gusta. Ah, sí, eso interesa, non sei. Que tamén nos gusta, sí. Porque agora hai moito cativo a partir de agora, entre a ponte. E despois o Nadal vai haber moito cativa na casa. Entón, cortei a costela e agora vou a sellar. Vale. Fizeste como a Xulio, non? Co pau. Sí, co pau. Co pau dentro. Sí, o pau... Unha vez, pau? A ver, unha vez que... Ai, gustoume a palabra, pau. Que tes o que é a costela guisadiña, despois é máis fácil de... Sai. Efectivamente. Claro. A carne moi brandiña e é moi fácil de quitarlle o pau. E así tamén a podes presentar cunha pasta desmigada, con arroz... Ai, que rico, con pasta. Sí, sí, por eso decíamos que é unha receita moi versátil o da costela. Dá moito xogo. Vale. Entón, como un bo guiso, un bo aceite de oliva... Vamos a sellar o que é a costela e unha vez selladiña vou a empezar a marcar as verduras nesse aceite. Saltou un aceite ao ollo. É o que hai. Vamos chamar a nosa convidada o día de hoxe a ver que lle parecen as receitas que pase. Recibimos cun fortísimo aplauso a Marisa d'Arteixo. Un aplauso para ela. Hola, Marisa. Marisa xa ven
como non é a primeira vez que ven, xa ven enfilada cara a min. Claro. Verdad? Xa ves enfilada porque che gusta darme candela. A mí gustan os rapaces novos. Si, sí, xa, será eso, será eso. Vamos con Xulio Mato, veña, vámonos a arrimar a Xulio Mato, arrímate aí. Benvida. Porque Xulio vai facer unha receita moi diferente. Unha receita moi diferente, mira, moi diferente pero moi sabedeira, xa verás, é super sinxela. Mira, teño a costela que xa marquei por un lado, ahora estou marcando por outro lado, e botelle un par de dentes de allo laminados moi fininhas, vale? Entón, mira, ahora que xa empeza a ferver o allo, se está, non sei se se ve na casa, pero... Eso ves, xa se ve, ves? Allo, xa se ve, non? Claro. Está ben. Vale, ves? Xa é un malo que ten a costilla, que ten pouca carne. Esta ten moita, eh? Bueno, esta non é... Esta, mira, mira, a ver, mira que grosor ten. Mira, entón agora vamos ribotar. Hai costar as máis cativas, non? Non sei. Vamos ribotar. Enriba da carne, para que non se nos queime, vale? Atención. Unha culler de azucre. Azucre. Sí. Ese, es. Ten fe, por Marisa. Favor, queremos ver a cara de Marisa. A cara de Marisa, por favor. Atención, Marisa. Podes mirar. Mira para aí e di outra vez azucre. Azucre. Azucre, azucre. Sí. Tema de canlle, bota mel. Sí, tamén lle podemos botar mel. Neste caso é azucre, mira. Un poquinho de vinagre de viño. Vinagre, azucre... E unha poquinha salsa de soya. Salsa de soya. Ui, que ben pinte isto. Isto cómelo ti todos os días en Arteixa, Marisa. Xa verás como te vai sorprender. Que queda super rica. Eso es acierto, eso es acierto. ¿Cómo? Se me fixaran. Claro, se me fixaran, a mellor sí, se ten que facer ela. Eso xa estou facendo, mira. E ahora unha vez que se nos integra isto ben, buah, está todo ben misturadinho, deixamos que evapore un poquinho o vinagre para que non nos quede tan forte. O que pasa que lle fazme para probar, eu queria para comer, comer. Ah, no, pero este é para comer. Este é para comer, comer. Comer despois todo o que queiras. Todo o que queiras. Marisa, pero xa ule distinto, verdad? E agora vamos cubrir de auga. Vamos cubrir de auga, ben? E agora vamos deixar que coza aí e vai reducindo durante 45 minutos, vale? Entón necesitas... Necesito un poquinho de máxia. Volver mañá. Volver mañá. Volver mañá, un pouco de máxia televisiva. Moi ben, Marisa, pois esta é a proposta diferente de Xulio Mato, que di que vai estar moi boa, e agora imos coa de Estefanía. Arrímate aí a Estefanía Colmeiro, por favor, que lle está saltando a tixola. Esta chica é nova. Que eu vou... Nova é, que nova é que lle botan os meus anos, eh? Nova é que lle botan os meus anos. Marisa, ten bo ollo. Sí, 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 é así, é así. A ver, primeiro marcaxe aí, conta a Marisa, porque primeiro marcaxe as costelas e agora estás facendo... O primeiro se leía as costelas no aceite de oliva e agora, nese mesmo aceite, as verduriñas. Cebola, allo picadiño e pemento. Pero falas dese aceite ou que botaxes todo ao redor na mesa? A ver, é que notase que non estás acostumado... Claro, é que cañotas cociñan... Non, é que mirada como está iso, eh? Cañotas parece que cociña pouco. Mira como está iso. Moito de... Porque non eres traballadores, non xa tiñas... Que non son traballadores. Outra máis. Tres contra un, eh? Dades-vos conta. A mí gustaríame entrar na cociña de cañotas. A miña cociña está impecable. Debe estar impecable. Debe ser a única zona da casa que está impecable. Ou cociña a súa nai ou a muller. Pois... Ou esperanza. Iba a dicir eu, se me vires a min, aí... Co seu delantal. Co meu... Teño delantal. Sí. Precioso. Como que non? Claro que sí. Para xogar a consola. Para xogar cos gatos, que lles encantan os gatos, xogar con el. En serio. Aí, sí, sí. Bueno, a ver, veixo que lle estás botando loureiro. Loureiro? De pemento, botaxe de cebola, botaxe de allo, entendo, non? Sí, picadiño. E agora voulle botar un pouquinho de tomate triturado para facer así máis salsiña. Ai, que rico! Un pouquinho de pemento choricero, ou que é a carne do pemento choricero, e un pouquinho de pimentón... Dulce. Doce. E con isto vamos a facer o que é a salsiña. Ui! Bueno, falta o viño branco e falta o caldiño. Este pero creo que pinta ben, non? Unha receta tradicional. Supoño que Marisa, un pouco como fasti na casa, non? Marisa, a diferenza... A súa cara sempre é interesante. Cando dixo azucre, xo le fixo azucre. Sí, porque costanos moito. E agora estás. Costanos moito do azucre aquí. Non estamos moi preparados. Eu sei que lle botan mel, pero azucre nunca oi. Nunca oides, non? Pero bueno, ao final o azucre é un potenciador do sabor. E esa receita vai lle quedar moi ben. Pois agora Marisa tennos que... comentar cal das dúas receitas... E un huevo. Primeiro provo, e despois... Aquí dixo... Díxome, e un huevo. E un huevo. Bueno, pois,
Primeiro problema. Como teño medo que o seguinte que faja sexa darme unha lavazada. Estaría ben. Mira para aquí. Vou te mandar á zona de sufridores. Va. Veño, un aplauso para Marisa que está connosco. Non voltes co prato da Televisión de Galicia. Bueno, se cociñamos cun produto que non ten inimigos, así de claro vos lo digo. A costela fai amigos e vouvos lembrar por qué. Para empezar, porque sai do porco, e iso xa é moito decir. Este becho é un dos nosos favoritos na cociña e na mesa. E a costela, en particular, é un corte que combina carne e oso de xeito magistral. Oso, carne, carne, oso, brrr, iso é maravilla. Sí, a costela é sabedeira, é moi versátil, e do prezo xa non digo nada, porque foi subindo como case todo na vida. Gústavos guisada o chup-chup coas súas pataquiñas? A nós tamén. E cociñada na grella, o que ven sendo churrasco de porco? Por suposto, sobre todo se leva boa salsa. E así ata chegar ao cento de receitas. Hoxe temos unha proposta máis clásica e outro estilo do que teño aquí ao lado. Estilo Xulio Mato, que xa sabedes que lle dá voltas a todo. Aproveitade que veñen eses días de festa, días de vacacións, para probar algúns dos nosos inventos e contádenos, como sempre, que tal vos foi en @voltascoprato. Ese home que lle dá voltas a todo, está o meu carón. Estaba lle dando volta a costela, precisamente. Mira, mira como baixou xa o sí, líquido. Sí, a verdad, como a verdad é que os 45 minutos... Verdad? Sí, sí. É que cando estás a gusto, que rápido pasa o tempo. Pasa rapidísimo. Bueno, pois pues sí, mira, sí. Ahora xa vai espesando, quero que vexas como espesa e como vai lacando xa. Hasta a costela parece distinta. A mirma, non ves que está igual de colocada? Sí, sí. Isto é unha arte. Vamos a lembrar á xente da casa que isto leva azucre. Azucre. Vinagre. Vinagre de viño. De viño. De viño, porque agora vamos a utilizar o de mazapas para agri picante. Esta levaba o de viño, vale? Vinagre de viño, salsa de soya, sal, pementa... E que me falta? Xa verás que me dixen... É o azucre. É o azucre, que xa o dixen eu. Mira, agora vamos a deixar que vai reducir. Non, porque atención, agora vai facer unha cousa moi curiosa, que vai ser a salsa... Agripicante. Pois pregunta de concurso, que salsa fai Xulio Mato que non existe na Real Academia Galega? Importante iso tamén. Non existe na Real Academia Galega. Fai Xulio Mato para acompañar a súa costela especial. Salsa agripicante. Salsa agripicante. 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato. E agora sí, atención, paren as rotativas, queden na galega, porque Xulio Mato vai facer unha salsa agripicante. Vamos a dar. Bueno, zume de piña. Zume de piña. Vale. Zume de piña. Por que zume de piña? Mira, coño, para facer... Oye, caramba, para facer a salsa. A que estamos? Vas facer... Mira, non te alteres con cada cosa que llevo. Tomate frito, que eso é normal. Vale, normal. Vale. Normal. Tomate frito. Un chorriño de vinagre de mazá, aquí vengo agri, vale. Unhas gotiñas de tabasco, aquí vengo picante. Están dicindo os señores no público, madre mía. E agora isto vamos a levar a ebullición. A ferver. Eso é. Mira, mira como vai. Isto está, eh? Eso, está lle escapando a costela a salsa, eh? Mira, mentre nos ferve isto, agora que a salsa xa está, ves, que espesiña. Sí, sí. Ahora aquí lo que vamos a hacer es botarle unas sementes de sésamo, ¿vale? Que lleva súper bien y tenemos un toquiño crocante con cada bocado. A ver, yo tengo que decir una cosa. Interesante es. Claro. Pero mira, sea interesante que mira cómo queda de cociñadiña, queda oso. Mira, mira, mira. Muy bien, ¿eh? O pau limpo. Balón o pau. Muy bien, balón, ¿eh? Balón o pau. Muy bien. Todo esto ya vamos a apagar para que no se nos vaya. Mira, o agripicante ya está fervendo, ¿vale? Vámonos a dejar. Está muy bien, Xulio. Simplemente está muy bien. Un poquillo de fariña milla, espesamos. Es salsa lista. Vamos con Estefanía porque ahora está un poco complicado. Mira. Está lo complicado, Estefanía Colmeiro, porque o clásico siempre funciona. O clásico siempre funciona. Pero ahí está haciendo cosas muy... Que poden sorprender, eh? Sí, sí. Está claro. Tens medo? Pero mira que teño aquí, neste cazo. Sorpresa, eh? Isto sí que... É que sabes cal é a cousa? Que as patacas cadrediñas fritas sempre están boas. Sempre están boas, nunca fallan. Dá igual que o aceite leve 7 anos aí, que sempre están boas, eh? Bueno, o segredo nesta receita... É o aceite boa. Sempre... A ver, para fritir cañotas ti na túa casa, non... Como non usas eso... Está me saltando moitas cousas hoxe, eh? Sí. Estás ti un pouco tamén sensible. Pode ser. Entón, agora veixo que as costelas que marcaste estás ponendo... No guiso ese que fixeches, con todos os pementos, coa cebola, coa allo... Sí. Daba de todo iso, eh? Co loureiro, co caldo...
E agora a chup-chup que se faga lentamente. Muy hasta bien. Que a carne se separe do pauciño. Como o de Xulio Mato, do pau. A pataca frita aquí para acompañar, que sempre está moi ben. A pataca frita, importante, sí. A patata agria, máis axeitada para fritir. Logo, o de unha vez que está cortada, lávala ben, para correcto. Que solte todo o almidón. Correcto. E si se pode facer en dous tempos, mellor. Como en dous? Primeiro a un aceite máis suave e despois a unha última fritura en aceite máis quente. Para que por fora quede crocante, por dentro melosa, non? Quiricuá. Atención! Truco de Estefanía, polo tanto, como Lucía, non é ninguna tontería. Ollo, fai en dous tempos a túa pataca fritida. Primeiro, a lume lento, despois a lume rápido. Por qué? Porque así queda crocante por fora e melosa por dentro. E melosa por dentro. Con moito amor e cariño, Primeiro é un aceite máis suave e logo xa lle subimos a 180 grados, 200, xa para darlle a última fritura. Eu xa te digo que a mí encantan as patacas fritidas, sei que non son o mellor do mundo, pero as cadradas especialmente. Sí? Moito, sí. Vou repartir cartas con Xulio. Veña. Ai, mira como brilla este, é que é unha pasada. Vamos a Coirós. Vamos. Veña, José Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben. A ver, contame rápido. Vendo como está iso de rico. É que está moi boa. Que pintaza, eh? Está moi boa, ten moi bo aspecto, eu meto-me moito con Xulio. Sí, sí. Oiches, e ademais chamo de Coirós, pero son daí da terra de Julio. Ah, sí? De Medio Silleda, és? Medio Silleda, eu tamén. Entón tamén eres da terra de Estefanía, porque Estefanía é da bandeira, así que... Pois dille que eu son de Lamela. De la Mela. Bueno. Somos veciños. Bueno, atención, É a miña muller de la Mela. Que dixo? A muller de la Mela. Bueno, todos curmáns aquí. A que sí? Todos curmáns aquí. Claro. Pois daquela... É a filla da Mela. Daquela sí que era toda unha zona. Bueno, veña, vamos a repartir cartillos, que senón empezamos a falar aquí dos lazos familiares e demais. Temos que dar paso a Dora Galega. Vamos alá. Como se chama a salsa coa que Xulio acompaña a súa costela a caramelada? Que eu digo que se existe? Agri picante. Muy bien, vamos a dar un aplauso. Porque leva para Coirós, ou para Silleda, ou para a Lamela, onde te queiras, os 50 euriños. Para Coirós. Para Coirós, un bico moi grande, vale? Igualmente para vos, gracias. Chao, guiño. Chao. Pois, Xulio, falando da salsa agri picante, perdón. Aquí está. Xe che quedou? Dou fe que está... Bueno, leína con unha poquinha de farinha milla, vale? Sí. Podemos dar o espesor que queiramos, pero con isto é máis que suficiente porque é para mollar e que tampouco inunde demasiado sabor, vale? Moi ben, pois Xulio rematou, Estefanía ten no chup-chup acabando as súas patacas fritas, polo tanto, nos marchamos con Marisa, co público, dá voltas co prato. Veña, imos para lá. Aí, vamos, ai. Vamos a aplaudir a Marisa. Ai! Marisa... Ainda tem lugar para a minha casa. Sabes cociñar así? Eu creo que como eles non, como eles non sei. A ver, eu podo intentar. Agora, baixo a túa responsabilidade. Non, daquela. Non, vale. Bueno, Marisa, vais achegando a hora do remate do programa e vas ter que decidir. Que pena. Que pena, verdad? Botabas aquí outra horinha máis, verdad? Ou dúas, tranquilamente. Sí. Mira, estamos vendo aí as dúas. Mira, que maravilla, que dúas imaxes. Todo ten boa pinta. Que dúas costelazas, a caramelada ou guisada. As dúas costelas. E ti vas ter... Xa sabes. Claro. Que teño que probar. Xa sei que tens que probar, porque senón a outra opción... É dicir un huevo, non? Sí, é que me digas algo que, bueno, pois que me deixe así. Non. Que me deixe así. Non. Estás preparada? Preparadísima. Pois vouche pedir que te levantes. Pero ainda non emplatar. Bueno, pero vamos velo. Ai, vamos ver. Veña, vamos dar un aplauso a Marisa, que está connosco, ben de Arteixo, está no Voltas co Prato. Estefanía Colmeiro, Ali, Estefanía, arrímate aí. Moi importante. Ai, que ben ule, Estefanía. Que isto ule a casa da boa, non? Marisa, como ule isto? Tradición. No, de verdad, eu faría os famosos stickers do WhatsApp, que están tan de moda, eu faría stickers da túa cara. Da miña cara. Sí, para reaccionar á comida. É moi expresiva. Sí, moi expresiva. Gústame moito, sí. Leva moitos anos polo mundo. Mira, está aí Estefanía emplatando unha pedazo costela, señoras e señores. Vai estar moi quente, vou ter que soplar. Bueno, podes soplar. Unha pedazo costela que leva tres tipos de pementos por 50 euros. Colmeiro,
Contame que tres tipos de pementos leva a túa costela. Vermello, chourizeiro e moído. Vermello, chourizeiro e moído. Fácil. Só hai que recordar tres palabras. Vermello, chourizeiro e moído. 664-483-419. 50 euriños en xogo. O de Estefanía é unha maravilla absoluta. E imos ver se é outra maravilla de Xulio. Ven por aquí, Marisa, a ver con isto. Pois mira, aquí estou xa, mira, ese xa está rematado e agora aquí só nos falta botar o laqueadinho esta salsa que ten un toquinho doce co azucre. Puxo maiores a salsa agripicante por si acaso. Claro, agripicante simplemente se che gusta moito picante para mollar porque pica, eh? Pô, me leva Tabasco, pica. Pois veña, imos probar. Vamos dar un aplauso aos cociñeros do Voltas co prato porque o merecen, a nos imos probar. Veña, Marisa, tira pa lú. Maravilla absoluta, se non Voltas co prato, eh? Comida boa, de calidade, de Nadal. E recordamos a xente da casa que ten que responder por 50 euriños os tipos de pemento que emprega Fani, os tres tipos, que son... Pemento vermello, chourizeiro e moído. E moído. Cando queiras, querida convidada Arteixo, podes probar. Dállala. Veña. Sí, son as moscas da tele. Marisa de Arteixo probando e nos repartindo cartiños imos a Foz. José Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Que tempo fai por Foz, ben? O tempo está moi bom, hoy o día é moi bom. Bueno, tanto como para ir a Rapadoira ou non? Para ir a Rapadoira ou non? Para ir a Rapadoira, pasear, sí. Veña, por 50 euriños, cantos tipos de pemento emprega Fani? Vermello, chourizeiro e moído. Aí está, os tres tipos de pemento que emprega Fani, moi ben. José Antonio, que leva os 50 euriños para vos. José Antonio, cando queiras, xa sabes que podes vir, vale? Vale, moitas gracias. Veña, un bico grande. Un bico grande. Chao, chao. Chao. Pois aí estaban outros 50 euriños e Marisa de Arteixo ten que dicir, dade más maus. E agora sí. Agora sí que o tens que dicir. Agora non te podes caquear. Agora non podo dicir un huevo, non? Non, agora non. Marisa de Arteixo, quen gaña ou a voltas co prato o día de hoxe? Están os dois moi bons, pero hoxe quedo-me con este. Estefanía Colmeiro! Aí está, a súa victoria do seu guisado. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega, despois, fútbol na Televisión de Galicia, Ourense Club de Fútbol contra o Deportivo da Coruña. Así que, por favor, queden coa galega, e recorden que sempre nas redes sociais temos todas as receitas. Por favor, síganos. Marisa, vai seguir comendo. Non me dixo... Marisa vai seguir comendo. Veña, caloguinho. Non me dixo que podía comer.